Chega o mes de maio, xuntámonos a organizar as letras das cancións e os ensaios para cantar. As letras das cancións e os ensaios para cantar. Discutimos entre todos os temas que imos tratar. Alguén trata de compoñer e as estrofas a mañar. Discutimos entre todos os temas que imos tratar. Alguén trata de compoñer Alguén trata de compoñer e as estrofas a mañar. Algún queren explicar o que pasou nas eleccións, cantos votos perdeu o Bloque por ser en sus cabezóns. Cantos votos perdeu o Bloque por ser en sus cabezóns. E para matar a fame agardamos polo roscón e algún que outro premio a coro ou construción. E algún que outro premio a coro ou construción. Moitas grazas e ton vieiro ano.